quero saber nada de contratos, nin cartos por medio, nin... Mellor non que tiñamos aquí. Estou disposto a aceptarche as cantidades últimas nas que quedaches e é asunto contigo. Preparadevos para unha excursión na que teredes que demostrar se estades feitos para os negocios. Que crees que non vendemos un par de chaclas ali, nós? Non solo chaclas, máis cousas. Van facer muñecas, queren facer pulseras tamén, non? Pode estar nas xinopias, chamase Made in Xosé. As familias de 1906 están moi ocupadas elaborando produtos para vender na feira de Betanzos. Todos necesitan recuperar cartos para as semanas que aínda quedan de concurso, sobre todo os González. A 10 euros, polo menos. Primeiro eu que recoche este, que é un carro para que os rapaces pois xoguen, non? Despois temos un carriño galego con rodas galegas, un coello, un jalo, a porca Vitoria. La pulsera. Sí. Aquí. Faltan unhas chanclas que estamos ainda facendo, uns ceniceros, uns bastóns. Depois temos isto, que foi casi invención de Licet, porque sobraban unha roda dos carros eses e meteu un pau e andaba xogando por aí. Entón fixen isto para levar a feira, non? Entonces é unha bailarina así psicodélica potente 100%. Hola, que tal? Son... Non se cae por aí, se cae por debaixo. Mira de que monecas, que preciosidade. Traballamos aquí, bueno, que me doi un riñón de tanto coser. Llevamos traballando moito, que nos dai moito corpo, a mí polo menos. Pero bueno, eu teño esperanza que ainda imos sacar uns cuantos pesos, Sí, non? bueno. Non, con 50 euros xa nos conformábamos, creo, non sei. Coa mercancía xa lista, as mulleres prepáranse para levala como se facía na época, cargándoa en cestos sobre unha rolla. A ver, tens que aguantar aí na cabeza, non? Sin tocar de cas manos. Así, dereita. Agarra con unha mano sola. Ala, non se traje con a mano, non? Non, eu poño arriba. Ah, sí. Acento na cabeza. E ca espalda erguida. Mantelo a equilibrio parece difícil, e realmente é o. Só non podo quitar as manos. Pero tens que ir moi recta. Que me baila. Tens que dicir, a ver, veña, que vendo pimentiños do padrón. Ala, xa tú. Unha cousa é segura, ovos nos podemos levar. Con unha man podes levar. A ver, se vas, ven. Hola. Eu voy corriendo. Por detrás E por delante. de frente, por el lado y por el otro lado. Despois de practicar moito, as mulleres e rapazas xa lle van collendo o xeito. O día seguinte irán á feira, pero antes van recibir unha carta que lles dará un motivo extra para conseguir cartos. Este venres será o día que se celebrará a moi esperada festa do patrón. Cada familia pode invitar a 12 personas á festa. Así que falade entre vós, chegade a un acordo e facede unha lista deses 12 convidados para que os levemos ata 1906. Ese día teredes a oportunidade de ver os vosos seres queridos, pero será unha xornada na que vos poñeredes a festa, a comida e a diversión.
Así eran as cousas naquela época. O programa proporcionará pratos e cubertos de abondo para todos os convidados. Pero, como dicimos, o resto é cousa vosa. A comida. Un saúdo ao programa. Viña tan canso, que iba a propoñer de que non invitáramos a nadie ou a un ou dous. Bueno, eu quero que viña Ana María. Bueno. Pois habrá que fazer a lista, porque como hai controversia... Ten que ser xente que veña tamén a botar de comer algo. Sabía, padre. Chega o gran día. Os Peña e os González marchan vender a Betanzos. Ai, se dá. Chove un pouco, pero seguro que nos ven comprar aquí. O día é chuvioso e teñen que refuxiarse nuns soportais. Comeza a venda e as familias rivalizan por atraer clientes. ¡Vamos, que nos vamos! ¡Que lo regalamos todo! Hai vos prezos. Recordos de 1906, pa que nos queira. ¡Vamos a comprar! ¡Xa levamos 100 anos! Iremos andando, non trouxemos o carro. E para o noso non vai chegar moito traballo. Veña, veña, non teñan medo. Compren aquí o recordo. Mira, pequeñas. Ventos, quitapenas. Unha bailarina para os nenos, para os netos. Pero moito éxito non teñen. Ai, que botar a feira hoxe. Cando deixa de chover, trasladan os postos á rúa e as cousas cambian. Mira, sujetos de 1906. Un boliño de pan. É feito no forno. Fixémolo antes. Podedes comprar, que non nos parece mal, Carlos saca a relucir as súas lóxicas habilidades, xa que no 2006 traballa como feirante. Está como o peixe na auga. Mira, parece así. E mira como anda. Vela. Pero chama a atención dos compradores unha broma de gusto dubidoso que non senta de todo ben aos González. Venga, que temos la chinga para chingar. Igual chinga para chingar. Non queres, non chingas, tío. Aí, en plan como él, así, mazo machista, creo. A ver, unha chinga. Eu tiña dado huesos cabando dun carro. Mira que era del bruto naquela, Eu te digo que sí, bastante bruto. Pero bueno, era o que había. Teñas máis de labrar. Os González despregan toda a súa simpatía. Feito antes. E as cancións de José, claro. Viñemos a esta feira para lembrar que vendían os avós dos nosos pais. Los 5 euros. Estamos pasando fame. Así leva la pareja. Si non, a ver onde se apoia. 2 euros para aquí, onde vai Víctor? Coñaste, porque esta vez de Chile te invitación. É igual. Hala, va, está con competir. ¡Ay, la polla! ¡Ay, la polla! ¿Cómo estás? ¡La rebaja! A guerra de prezos empeza a resultar divertida para as dúas familias. No, pero ti vendías outra cousa. ¡Ya vendrá la muñeca! A muñeca. Pensei que estabas... Pero 3 euros, xa non vou ser menos que ela. Pensei que estabas vendendo a flauta que tes na man. No, home, non. Eu non son menos que ela, 3 euros tamén, Sí, home, sí, E ainda te regalo un cigarro. Mira, mira, mira na muñeca, mira. O carro descapotable. Vinga, a chegada. Os moletes, pan natural, artesano. A ver, muchacho, pase, non te nunca te vengo. ¿Qué tal se vive así? Genial. Genial, ¿verdad? Yo pensé que no se podía vivir, pero ¿qué la puedes? Pódese vivir sin móvil, pódese vivir Sin tele, sin tele, pero é moi difícil vivir sin villa. Pero luz, sí, ¿no? No, ¿Tampoco? velas. Velas. A base de candil.
Tamén hai poucas porque hai que racionalas porque temos poucas. Xebres e xebres. Si cuarto de baño, sin nada. Vamos que estamos acabando la distancia. Gracias. Cando se achega a hora de pechar os postos, empezan as ofertas e as rebaixas. A vaca perucha de regalo. Muy bien. Moitas gracias. Muchas gracias. Misión cumplida. Vendedores profesionales. As familias recollen as mercancías que quedaron sen vender. É hora de volver para as casas de 1906. Es que estoy contentísimo. Con las ventas estoy contentísimo. Xa de volta todos botan contas. Tendemos 44 euros. Eso está cheo a rebosar. E os vencedores son os González. Mira, tiña 91,50 de todo o que vendemos. Mandábanme seguir. Mas ahora apareceron 5 euros, 96,50, que era o que me daba toda a lista primeiro. Derrotaron a Carlos no seu propio terreo. Claro. As cousas da horta ben, pero as outras cousas, claro, facelas así aquí de maneira así medio así ao bruto, pois tampouco estaban tan bonitas. Eu non sei como se venderon porque... Pero empezou chovendo un pouco e parecía que non íbamos vender nada. Pensaba que non íamos vender, toma. As muñecas e os bolsos. Bueno, e o pan, Todo repolo, polo e lechuga que se acabaron. Eles levaron moitas cousas da huerta. Nos a nosa horta non... Nos hai moitas cosas na huerta que eles teñen que nos non temos. Que non Porque a temos. nosa huerta solo ten herbas. Triunfo, eu creo que foi un triunfo en toda a regla. Pa mí, sí. Pa nós, porque nunca feiramos, non? O sea, na vez. Venderon a feira, non sabía nin que moi bo tema. Eu puse malit, comprado, lo que sea, por favor. E non le cortaba un Sabe, poquillo, pero despois xa empecé a berrear tamén. No, de todas formas está ben que les venderan máis porque tamén tiñan máis necesidade de cartos, non? A nos eso parecenos mellor. Na feira ben. O que pasa que na feira sentíame un pouco fora de lugar, non? Que sepades que estou contentísimo. E que, a ver, ahora que non lo cambien por pesetas, e polo menos se non nos traedes ningún imposto así sobre fora do normal, pois podemos lle facer unha boa festa do patrón aos nosos familiares e amigos. De puta madre, tío, gracias por darnos esta oportunidade para vender. Estou contentísimo. Pero bueno, neste caso, como o estómago deles o que está en xogo, neses casos importalle bastante máis que as outras cousas. Cando lle toca a eles directamente non hai problema. Eu estou acostumbrado a ir á feira e levar os meus produtos e montar a miña tarima, unha tarima bonita, chea con tamacas con moitas cousas e tal. E aquí vieme un pouco, pois, limitado, non? A quinta semana en 1906 rematou. As familias pagaron os impostos, pero recuperaron cartos na feira. Agora, quedalles por diante preparar a festa do patrón, a que poden convidar aos amigos e aos familiares. Pero hai algo que non cambiou. As relacións entre eles seguen moi danadas, sobre todo porque Carlos Peña e Víctor González xa non se falan. Parece inevitable o enfrontamento entre os dous. Os peñares deben limpiar as cortes e a cociña. E non se pode dicir que as moscas son por culpa do resto da comida, porque é outra mentira. Tedes que ir pensando na festa do patrón. Sara e Margarita deseñarán o menú. Bueno, xa me perdí. En 5 postres, 4 platos. Tendré que me duchar, entonces.